A frustración crece na Pobra do Caramiñal coas concentracións diante do centro de saúde do municipio. Os asistentes exixen cambios ás institucións no ámbito sanitario, algo que parece non chegar por agora. Tras os pequenos cambios da semana pasada, non houbo novidades na situación do centro de saúde da Pobra do Caramiñal. A falta de persoal en atención primaria deixa preto de 1000 pacientes sen ser atendidos e a cidadanía pide solucións canto antes. Hoxe xa é o cuarto venres que nos convocamos aquí diante do Centro de Saúde, convocados pola Plataforma da Sanidade Pública do Barbanza, e porque seguimos coa mesma situación de unha plantilla que en teoría ten que ser de 7 médicas, aínda que dende o Sergas din que son 6, pero en teoría son 7. Hoxe temos 2 médicas pola mañá e haberá 2 pola tarde, pero bueno, nestes momentos hai solamente 2 médicas, que non chega para dar cobertura, asistencia a toda a poboación de Pobra. A frustración faise notar entre a veciñanza, aseguran estar cansados da situación e culpan en demasía ás forzas gubernamentais galegas, contra quenes alzan a voz exixindo cambios urxentemente. E o PP non nos dá nada. Non nos fai caso, Non nos fai caso, Temos que cambiar, Temos que cambiar. Temos que cambiar, porque non pode ser, non temos médicos. Hai unha moza, unha muller que di que ela xa non ten médico, que ten que ir a calquera, hoxe a un, mañán a outro, non pode ser. Non somos bobos, este é un pueblo de jubilaos. E queremos médicos, e queremos enfermeras, e queremos todo o que nos pertenece, porque para iso pagamos. Eu coa concentración síntome mal. Síntome mal porque estes son uns sinvergüenzas, unha tropa de sinvergüenzas que nos goberna e que nos quere joder a sanidade pública, así de claro. Entonces, síntome mal porque teño que estar aquí luchando contra estes... Bueno, non sei como lle chamar xa. O outro día, para que me atenderan aquí en primaria, darme unha vez para 15 días. 15 días en atención primaria, unha vergonza. Así mesmo, as urxencias seguen en estado crítico. O servizo nocturno non é suficiente para a poboación e ter que trasladarse a Ribeira para ser atendidos non xera satisfacción nin conformidade. Os veciños e profesionais do centro de saúde reclaman medidas ás autoridades, asegurando que como non se perciban cambios, continuarán coa movilización todos os venres até que as condicións sanitarias no centro da Pobra melloren. Si, virei, sempre que poda virei. Aunque sea na cama que me traen arrastro ca cama, pero virei. A comunidade exixe que se cubran as prazas vacantes e que mellore a atención aos veciños do concello.